Ola, moi bons días. Imos comezar co sorteo das prazas das escolas municipais, culturais e deportivas naquelas actividades na que na prescripción hai máis demanda que oferta de prazas. Neste curso, as actividades nas que hai que sortear as prazas son Inglés 1, Guitarra 1, Guitarra 2, Confección 4, Confección 5, Debuxo e Pintura, Ritmo Zoom, Pilates 1, Pilates 4, Yoga 1, Patinaxe 2, Karate 1. Me acompaña o xefe de Servicio de Deportes e Participación Ciudadana, Carlos Fernández Puyol, o técnico do Departamento de Informática, José Luis Vizcaíno, e eu son o xefe de Servicio de Cultura e Educación, Pablo Boza. Entón, imos comezar xa co sorteo. Aquelas actividades nas que non sorteamos dase por feito de que terían praza e poderíanse matricular todas as persoas que fixeron a súa preinscripción. Entón, imos comezar coa primeira actividade, que é Inglés 1. Así quedarían as prazas, os 20 primeiros, e o resto quedarían en lista de agarda. Imos con... Mandas para imprimir. Con guitarra... con guitarra 1. Imos con guitarra 1. E así quedarían as 15 primeiras prazas, e esas dúas últimas, que non están empadronados, estarían en listado de agarda. Con guitarra 2, sería perfeccionamento a partir de 16 anos no edificio de servizos múltiples os mércores de 19:30 a 21:30. Hai 15 prazas e temos 19 prescripcións. Entrarían todos os empadronados e quedarían en listado da agarda os non empadronados. Imos con Confección 4, que sería a sede no Burgo, no Centro Pablo Picasso, os martes de 19 a 21 horas, e hai 14 prazas. Hai 20 preinscripcións, entón entrarían os 14 primeiros. Confección 5, mércoles de 10 a 12. Tamén 14 prazas.
debuxo e pintura. Actividades para nenos de 5 a 12 anos, que se imparte na sala Virginia Díaz Cabanela, en Cordeda, os martes de 17 a 19 anos, a 19 horas. Temos 15 plazas. Ritmo Zoom, actividade Ritmo Zoom Fitness 1, que é a sede o Polideportivo de Vilaboa, Ignacio, luns e mércores de 20 a 21 horas, e hai 16 prazas. Se realizan dous sorteos, un para os empadroados e outro sorteo para os que non están empadronados. O sea, os empadroados entrarían sempre con preferencia os non empadroados. Imos con Pilates 1, a sede o Colexio Isaac Díaz Pardo, no Burgo, e horario luns e mércores de 19:30 a 20:30. Hai 18 prazas. Continuación, Pilates 4, na sede o Centro Cívico Virginia Blanco en Fonteculler, os martes de 21 a 22 horas. Hai tamén 14 prazas. Vamos con Yoga 1. Na sala Celia Esperanza Brañas Fernández, na Costa da Lonxa, martes e xoves de 10 a 11. Hai 12 prazas. E hai 20 preinscripcións. Os 12 serían os que tenían posibilidade de matrícula. Con Yoga 2, tamén na sala Celia Esperanza Brañas, na Costa da Lonxa, luns e mércores, de 18:30 a 19:30. Tamén hai 12 prazas. Entrarían todos os empadroados. Patinaxe 2, de 5 a 10 anos, patinaxe artística, que se imparte no Polideportivo do Burgos, martes e xoves, de 17 a 18 horas, e hai 27 prazas.
empezamos este sorteo con Karate 1 de 4 a 10 anos que se imparte na Polideportiva do Burgo os martes e xoves de 16 a 17 horas e hai 18 prazas. E nada máis. Pois nada, agora poden consultar as listaxes de admisión todos aqueles que estén nos listados se poden matricular a partir do día 6 de outubro ata o día 15. Se non se produce a matrícula, pois perden a praza o día 26 teremos a listaxe definitiva e a solicitude de prazas vacantes. O 20, ¿no? El 20, ¿no? Sí, o día 20, perdón, o día 20. Sí. O día 20, listaxe definitiva e solicitude de prazas vacantes. O período de matrícula do 6 ao 15 de outubro. Teñen que formalizar a matrícula entregando os impresos de domiciliación bancaria e de matrícula debidamente cubertos e asinados e presentando as fotocopias dos documentos con que acrediten as bonificacións das que teñen dereito para a súa comprobación. Moita gracias.